Ola, eu son Melina López e isto é Diálogos Bacán, unha iniciativa da Fundación que difunde o legado de José Vázquez Cereijo e que busca difundir o seu legado e retomar a práctica da tertulia baixo este formato máis actualizado que é o videopodcast, ofrecéndolles cada 15 días unha nova conversa arredor dun tema relacionado co eixe vertebrador destes diálogos que é o Lugo do futuro. Antes de lles presentar os convidados que nos acompañan hoxe, que ademais están acompañados polo noso xa convidado de honra, que é Groucho Marx, que solicitou insistentemente acudir á cita de hoxe por razóns obvias. Dicía antes de lles presentar os convidados de hoxe que nos acompañan para falar de cine e audiovisual, quería enviar un agarimoso saúdo a Paco Nieto, que non só impulsou esta iniciativa de xeito moi importante, senón que tamén nos agasallou co seu saber facer e a min ofreceume a confianza suficiente para conducir estes diálogos da mellor maneira que me é posible. Así que, Paco, botámoste de menos, pero agardamos tamén que esteas detrás da pantalla. Agora sí, preséntolles os tres convidados de hoxe. Dunha banda temos a Margarita Ledo Andión, xornalista, cineasta e catedrática de Comunicación e Audiovisual da Universidade de Santiago de Compostela, que ven de inaugurar recentemente unha fundación co seu nome, que pretende un pouco difundir o seu legado, pero tamén facer da Casa da Galería en Castro de Rei un espazo de difusión cultural activo, verdad? Benvida, Margarita. Grazas. Grazas por asistir. E, bueno, é un espazo que ten un CCC que é Cinema, o primeiro Cultura e Comunicación. Tanto cadra moi ben tamén coas persoas que nos encontramos. Claro que nos encontramos aquí. En segundo lugar, acompañando a Margarita, ao seu lado está José Coira Nieto, se me permites, Pepe Coira, guionista e productor de televisión e de series ben coñecidas, tanto a nivel nacional como internacional, e recoñecidas por todos nós, como pode ser Hierro ou Rapa, magníficamente localizada, ou a actual e recente estreada miniserie La Canción, que non sei se digo ben, creou e escribiu xunto a Fran Araújo. Sí. Perfecto, pois moitas grazas por acudir, benvido, Pepe. En terceiro lugar temos a Melania Cruz, que é actriz de series de televisión, de teatro tamén, e de cine, un rostro xa case familiar para nós, grazas a serie de televisión La Promesa, pero que tamén ven de ser recoñecida como mellor actriz no Festival de Cannes pola curtametraxe de Alejandro Jato, Curmán. Benvida, Melania. Moitas grazas por acudir. Bueno, se vos parece, podemos comezar botando a vista atrás. Intervimos como prefirades, na orde que prefirades, porque despois pasamos a quenda, así que non hai problema para eso. Botamos un pouco a vista atrás, era xuño de 1911 cando en Lugo se estreaba unha sala de cine considerada estable na que os lucenses podían acudir a ese magnífico ritual que é ir a ver o cine. Era unha sala que se chamaba Lugo Salón e que estaba en Obispo Aguirre. Entón, gustaríame comezar por esa ollada de nostalgia e preguntar, poñer riba da mesa, que queda de ese ritual de ir ao cine e que quedan desas salas, se acaso non do principio de século, pero sí desas salas de cine de antes. Non sei que pensades aí. Bueno, podemos pensar que a destrucción do Gran Teatro foi unha tragedia, e é moi recén. Lembro que facía o bacharelato, fun ver ali un home e unha muller. Unha película que a mí en aquel momento me fascinou, eu tiña 16 anos. Pero que, obviamente, despois recordo sempre a fole indo ao Central Cinema, cada tarde. O irmão era o xerente. E que o irmão era o xerente e non había que pagar entrada nese caso. Pero iba moito, era moi cinéfilo Fole. Entón, quedan estas lembranzas do que podrían ser salas de novo con esa, digamos, con esa potencia de reclamo, non? Porque non teñen por que ter o mesmo formato físico, con aquel enorme galiñeiro, non? Que onde íamos, pero e o ambigú e todos estes elementos para os descansos, non? Porque, claro, tiña que haber os descansos para mudar as bobinas, e entón, despois, aí había que consumir algo que non pensedes. Non había as pipocas daquela, de millo, non.
No, Non, nada. as pipas. Nada, pipas. Eran pipas, exacto. Sí, as pipas, Pipas, as pipas. moi perseguidas en algún sitio, non? As pipas, sí, sí. Digo que deixan. Bueno, un pouco, no meu caso, que iba bastante ao Cine Paz, perto de aquí, que era máis moderno. máis moderno. Sí. Iba bastante no bacharelato, pois claro, esa é a miña fotomatón daquela época, non? Agora hai outras salas, tipo o Códex, digo, para citar así o que tamén nos queda no bairro, certo. Pero Pepe, que ti que Eu sabe. acordome cando a miña filla era nena, falo de, bueno, cando tiña 4 ou 5 anos, no 2000 ou 2001, dixen, un día preocupeime porque ela paseábamos e vía un solar baleiro onde tiraran unha casa e decía, aquí houve un cine, porque de repente eu iba lle contando, aquí houve un cine, xa non quedaba ningún. Xa, os ojos... O Gran Teatro, que eu diría que o Gran Burato, Sí, o Gran Burato, que sí, sí. axiña se encheu co edificio ese que fixeron, pero é un burato que ainda seguimos notando hoxe. Notando, sí. Claro, eu creo que é un exercicio de nostalgia pensar nas bellas salas, naqueles palacios aos que íbamos e que difícilmente, bueno, non sei se poden volver ou non, que hai que saber que pasa. Que vai pasar? Pero sí que había unha maneira de ir ao cine, e o cine era unha cousa que hoxe é outra. Non mellor, non peor, pero era outra diferente. Eu, non sei, hai algo de como estaba incorporado nos ritmos da vida de cada un, non? Quen iba ao cine todos os días, quen iba ao cine todas as semanas, quen non iba ao cine, que era unha persoa moi rara, que Un pouco. Sí, non era ten rara. un smartphone, non? Pero e pasou a ser outra cousa, non? De ser esa gran fonte e ese sitio de comunidade, non? Eso que decías do descanso, incluso eu había unha señora do meu pobo que era unha gran espectadora de cine que ela lle decía que lle gustaba moito o cine, pero ainda lle gustaba máis o comentario. Ajá. O comentario era o café que tomaban logo e falando. Claro, que era. Ese compartir o cine que tamén é unha maneira un pouco do pasado. Sí, manterse ritual. Lembrei agora mesmo a película de que sempre falaba Fole, porque eu entrevisteino e contábame, por iso tamén o veía moito no Círculo das Artes, el na Sociedade Filarmónica, nos concertos, e fumaba, daquela fumaba así, tamén, e botaba así, era famoso porque, bueno, moi coñecido porque botaba no propio ombreiro, facíalle de cinceiro, bueno. Entón, era romanza sentimental. De Eisenstein. E además relatoma perfectamente. Estación a estación. Por tanto, non eran filmes. Aquí no Paz eran máis comerciais. Claro, era xa un De cine. chica americanos, todos loiros, que todos estábamos así. Eu coleccionaba selos de Marisol, eso sí. Teño un álbum de Marisol. Pois eu lembro, claro, eu penso que xa non é que se perdera un gran cine, senón que se perdeu un gran teatro. Claro. Entón, ademais estaba estratégicamente colocado para que os trailers puideran desprazar todas as escenografías, o sea, quero dicir, era un espazo perfecto. O único teatro que tiñamos era ese. Eu sinto moita nostalgia e encántame vir aquí o Gustavo Freire porque a xente di era o matadoiro, non era exactamente o matadoiro, era a nave onde se reparaban os camións do matadoiro porque ali traballou o meu pai e meus avós. Entón eu sempre corrixo aí. Claro. Pero teño, dame nostalgia pensar, porque Darío Xoán Cabana foi o que me mostrou por primeira vez ese teatro por dentro. Pero claro, iso non é un teatro en sí. Non está pensado para un teatro, era unha nave industrial que se reconverteu niso. Entón digo, que mágoa, porque ti vas a outros lugares de Galicia, vas ao Jofre, ou vas ao Teatro Principal de Compostela, ou o de Ourense, e son espazos maravillosos que gardan a maxia dos teatros de antes. Entón, isto creo que foi unha oportunidade perdida que, aínda que agora haxa outro teatro que se acaba de construir outro auditorio e tal, xa non é o mesmo, non? Eu confío moito na importancia da recuperación dos espazos que xa existen, non nas novas edificacións, non? Que hai un ansia sempre como de construir. Se podemos reutilizar eses espazos e darlles un uso cultural, eu creo que non hai mellor, non? Porque ao final estamos conectando pois o pasado co presente e co futuro.
Sí, sí. Que necesidade, non hai como sempre de andar E aí. o son que tiñan. Sí, o son que ten o é García que a Barbosa, acústica non ten nada que Non ver. ten nada que ver. E eu o Cine Paz, mira, eu Sí. recordo a primeira película que recordo ver no Cine Paz foi Blancanieves. Porque eu ia moito, porque eu criei-me cos meus avós en Camiño Real, Ajá, no 56, claro. Estaba aí ao lado. e ia moito. E despois Era moi lembro cómodo, claro. levar a miña irmá ali tamén, de pequenas, pero eu despois xa de adolescente ia aos Dumas, o Cursal, o Avenida, Sí, sí. e que había tantos cines, e agora dá unha mágoa pasar por ali diante e ver que xa non... Iso sí, están os códex, pero é algo que se perdeu que... Sí, outro formato, non ten nada que ver. Cando falaches do Gran Teatro e das pezas de teatro, cheguei a ver ali Romance de Lobos, do Valle Inclán, vin aí. A boda dos pequenos burgueses, Ai, que gran... aquilo era fantástico. Sí, Nada, que brete, era como unha especie de casamento, non? Claro, era Sí. boda, sí. Sí, aquela mesa. Era un despropósito Era un de despropósito, era casamento. fantástica. Bueno, facíanse cousas realmente maravillosas no sentido pleno, non? Que saías, querías voltar, realmente querías voltar. E houve unha gran movilización cidadá para salvalo, Quer dizer, non é algo que se pudera facer sin que a cidade se mobilizase. Mobilizouse a cidade, houve reclamacións, conceito, tal. Pero a especulación E daquela, como decíades antes, non, o xeito de ir ao cine era unha cita prácticamente, bueno, non sei se imprescindible, pero algo si... Non, era. Era imprescindible, había xente que tiña reservadas as mismas. As mismas, era o ritual, sí. É dicir, hai... Localidades, chamábanse localidades, a miña localidade. Sí, a verdade que Somos sí. así, sabes? Queda un espazo, de todos modos, A ver. que é o Salón Regio do Círculo. Bueno, Salón Regio do Círculo foi cine moito tempo. Miña nai, por exemplo, ela lembra que a primeira película que viu foi ali, non lembra a película, pero si lembra a impresión que lle deu a Porta Xiratoria. Bueno, Ajá. claro, Cruce con que Porta se me... Xiratoria. E claro, ese espacio que é unha pasada, Sí, increíble. ese lugar, e que aínda vas hoxe e podes ver perfectamente como é unha sala de cine, e moitas máis cousas. Unha sala de concertos, unha sala de baile, pero unha sala de E cine. aquela parte de arriba, a balconada, aquela non... Claro, habería un balcón de arriba desde que proxectaría, que xusto por riba da Sí, porque- entrada, e o marco do escenario perfecto Sí, o para a marco sí pantalla. que... claro. E foi cine moito tempo. E foi unha sala de cine comercial, que decir, non era Xa. para uso interno dos socios do círculo, senón... Para todo. Pero bueno, temos ese. Era o que se chaman salas polivalentes, porque despois farían baile, porque miña mãe iba no antroido ali. Eu ia no entroido tamén, meus avós tamén. todos, despois había os concertos, polo tanto, Claro. eso das fábricas culturais estaba sobreexplotada nesta cidade, Esta idea. Ahora que falades de espazos, vou poñer tamén riba da mesa, fai uns días Suso Varela, xornalista de La Voz de Galicia, escribía unha reportaxe relacionada co plató que podía ser de cine o Lugo, non? O Lugo de hoxe e o Lugo de antes, que fai bastante tempo que en Lugo pois non hai un plató de cine, non se roda películas como antes. Non sei que pensades, se é posible recuperar eso e quen ten que estar implicado aí. Cales se rodaron aquí? Bueno, digo, a nosa última, si a de Rodaron bastantes, delas. pero recentemente igual non tanto. Bueno, aquí hai unha película que era moi Lugo, que era a Bella Música, A bella música, de sí. Mario Camus. Que xa fai Lembrades esa película? Non lembro. Non, é unha película con Federico Lupi de protagonista que é entrenador do Breogán. Unha película moi chula, pero aparte de que é unha película moi chula, retrata moi ben Lugo. Exacto, ten espazos. Recupera, por exemplo, espacios tan bonitos como é o do palco da música no parque. no parque de Rosalía, que é un espazo que dis como non o usamos máis, non? Unha especie de despilfarro absoluto. Sí, que é verdade. Non, ese sitio, imagínate concertos aí, Sí. non? Con ese círculo de bancos que ao redor. E ese, por exemplo, é un espazo que usan para unha escena, esa película. Bueno, unha película que está moi ben. Bueno, pois iremos a recuperala, pero nós rodamos hai un par de anos. Prefiro condenarme, estreou o ano pasado. En Pode que rodáramos xaneiro, en xaneiro, entón rodamos, ano- sí, 2024. 2024, e rodamos no Círculo das Artes, no Salón das Columnas, que é unha alfalla total.
Sí. Maquieira, coido que foi o arquitecto. E rodamos no vello cárcere, que se convertiu aquel corredor... É un espazo tamén moi singular para... Aquel corredor convertiuse nun colexio de monxas para as nenas. En Lugo cidade coido que nada máis. Pero despois fomos a Santalla de Bóveda, na provincia, que é onde Melania fai o peche, digamos, o gran peche da peli, a Antígona, e que é un lugar difícil. Difícil, verdad, por moitas razóns. Pero, bueno, que ten esa enerxía e eso que todo funciona ali, é como se estuvese algo... Costou vos moito rodar ali ou... A nivel técnico. Claro, A nivel e de autorizacións e iso? Non, bueno, é patrimonio. Entón, tens que ir e realmente, claro, tens que respetar todo o que te comprometes, non podes andar. Máxico, non? Entón, bueno, había que non podíamos... A iluminación, houve que declarar que tipo de luces que non provocan nada, ningún tipo de deterioro. O que non pudemos foi mover, que eu pretendía facelo, os marcadores de humedade, porque estaban dentro dun proxecto de medir a humedade e entón aí non podíamos movelos. Houve que recurrir despois na postproducción a borralos, pero a miña primeira intención era convencer a Patrimonio que nos desen media hora, que non iba a mudar a humedade, pero non dixeron que non, e bueno, entendes por que non. Pero foi o único problema. Despois pudemos facelo con normalidade. Houve sitios máis difíciles, ás veces, que ese que sí que entendíamos que podía ser moi difícil, non sabíamos se o conseguiríamos, pero dixen, bueno, pois... Entón, que tamén Lugo ten esa generosidade, non? Que se ve que hai unha certa cultura de fondo vinculada ao cine, neste caso, a propias xornadas, non? O propio... Como se chamaba? Fomiñá? Que era grupo de cine fotocinematográfico. Fotocinematográfico. Efectivamente. Semana de cine, autor. A semana de cine, sí. E vos que pensades acerca dese Lugo como un plato de cine? Vedelo posible nun futuro de xeito máis habitual ou, bueno, aí entran en xogo outras... Eu vexo moi posible sempre cando tamén se vean dende os concellos e dende as deputacións se proporcionen os medios necesarios para que un equipo poida desenvolver sempre cando respetando, non vas a acceder a determinados espazos para deterioralos, sendo moi estritos con iso, pero sí, porque creo que hai moitas cousas que contar. Aquí eu que vou dicir tamén que son de Lugo e adoro Lugo. Non, pero é unha cidade moi interesante, a propia fisonomía da cidade, esa cidade moi marcada nos anos 50, non? A forma, poño os 50, hai cousas anteriores, tamén se destruíron moitas, infelizmente, e recén, cando se falamos de Maquieira, por exemplo, eu doeme, cando pasábamos polo instituto por Obispo Aguirre, que estaba o Sanatorio Portela. Iso era unha prenda que había que guardar. Dicir que... Entón, hai que ser consciente de que non se pode andar destruindo, o que decía Melania. Vale máis a árbore no monte que o diñeiro nos bancos, non? Decía Castelao. Entón, realmente, se a árbore no monte, non? Eso que che conecta coas xeracións pasadas, coa cultura da cidade, que te leva, que te anima a facer cousas impensáveis, porque dices, bueno, isto é moi difícil. Dices, pero bueno, co que se fixo, agora... coido que é fundamental nesto para unha cidade, non? Unha cidade para Lugo ten moitas posibilidades. Tu filmaches aquí, supoño que sí, algunha vez. Non digo as series últimas, non? Non, eu creo Pois tens que facer un guión para a cidade. Pois non, claro, porque... Absolutamente, hai cousas que eu estou pensando, por exemplo, un guión que escribiu un amigo, Carlos Samil, que escribiu para aquí, porque ele estaba enamorado de algo do que lógico enamorarse, que era das néboas. Claro. Claro, ese Lugo da néboa permanente durante... hai algo moi visualmente moi atractivo, potente. Pois veña por aí. Hai moitas cousas. Hai unha cousa que non diga Monforte só que ten as néboas mellores do mundo, Monforte. Non, pois eu espero que máis asiña que tarde, porque eu intento tirar, pero non é tan fácil. Depende que tamén depende moito do tamaño das producións, de moitas cousas, pero
pero, claro, o territorio onde se roda, hai un componente creativo de en que sitio facelo e que che dá, non? É clave, pero hai tamén a componente económica. Aí está. Pois, si todo un equipo se ten que desplazar, Trasladarse. acaba de aumentar un capítulo do orzamento e hai unha cousa que eu creo que é un pouco perversa, que é o tema como se chama, da fiscalidade. Un sistema cada vez máis en boga de financiamento son as desgravacións fiscais, vinculadas a producir en determinados territorios. De maneira que quen ten mecanismos dese tipo ten moito máis doado o territorio que non os ten para que aí se vai a rodar por unha razón tan prosaica como é a da pasta. Pero tan necesario no cine caso do cine. é unha cousa Fundamental. Sí. Pero non, eu ia dicir outra cousa tamén que sí que a vez que digo, eso tiñamos que facelo. Eu creo que foi hai un par de anos na Semana de Cine de Lugo, o cartel era unha fotografía dunha rodaxe que fixera José Gil aquí en Lugo, montan un forte, Sí, que unha cámara. está na muralla, me parece. Está na muralla, efectivamente, e era un traveling, que ese traveling había que volverlo a facer. Claro. Era facer un traveling de 2 kilómetros, 700 Eso é genial. todo a darme da muralla. Ese traveling non se conserva, non? Pero decía, pero debemos Pero podese facer. Eso parecería un film de Marguerite Duras que facía o traveling. Que bon, pois mira, eso xa pode ser unha idea de que partir, claro. Unha idea que ademais eso non é moi caro. Pero non, claro, Pero é verdade que en a cidade a néboa. Claro, non, ten un montón de atributos, non? Bueno, é dicir, a obviedade da muralla, non? Pero realmente a muralla tamén plásticamente é algo moi chamativo, non hai moito co que comparalo. Bueno, en mil sitios. Bueno, a ver. Bueno, estábamos antes botando esa ollada atrás e falando así un pouco nostálxicamente, pero vamos volver á realidade. As plataformas de streaming, antes comentaches, Pepe, non? Que o cine non é o de antes, non se ve cine como antes. As plataformas de streaming cambiaron un pouco todo, non? Cambiaron a industria, cambiaron o xeito de ver cine, pero tamén lle permitiron a certos cineastas e certos creadores que o seu traballo se coñecese a nivel global. Se podemos falar desto un pouco, agradezovos comentar as partes positivas e as partes negativas desto. A ver, eu penso que, obviamente, o que diste a nivel financiamento, abriuse unha porta que quizáis antes, pois, recaía máis esa responsabilidade nas televisións, en determinadas televisións, vou citar aquí a Televisión de Galicia, e a Televisión de Galicia non hai moito, apoiaba moito a ficción galega, feita en Galicia, tal, isto xa non está acontecendo, sabémolo todos, é algo vox populi, eu penso que determinadas plataformas que están producindo, pois están apoiando quizáis proxectos que de outra maneira non se poderían realizar. Claro, hai algo tamén perverso niso, porque ves determinadas plataformas que non teñen filtro a nivel da calidade dos proxectos ou do coidado dos proxectos. Sí que evidentemente cambiou a maneira de... Pero creo que é algo global, non só co cine. É dicir, internet cambiou totalmente a maneira que temos de relacionarnos. Independentemente do bo e do malo das plataformas, hai algo, por exemplo, os festivais de cine, as salas de cine, que eu espero que a pesar das distintas crises sigan existindo, porque son dos poucos espazos onde se pode facer este coloquio posterior que dicías ti, Pepe. A min non hai sensación máis maravillosa que ir ao cine soa, disfruto moito, e cando se prenden as luces, mirar a unha persoa que teña ao lado ou cerca, que non coñezo de nada, e compartir nunha mirada as sensacións que quedaron en ti despois desa peli. E iso non o vas ter nunca nun lugar que non sexa unha sala de cine. Nunca. Entón, os festivais creo que promoven esa relación interpersoal, de estar aquí agora no presente, no mesmo espazo e todo. E as plataformas, pois, espero que cada vez máis tamén teñan tendencia a coidar, porque hai algunhas que evidentemente coidan moito
os proxectos, pero hai outras que é como unha A, porta enorme para que entre ao todo. redor das plataformas e todo o mundo e de todo a tecnosfera, digamos, a clave está nas políticas que se fagan, neste caso do cine. Cando foi o debate da lei do cine e da lei do audiovisual, houve un gran debate ao redor, precisamente, dunha serie de dereitos vencellados ás políticas europeas da diversidade que implicaban para as pequenas productoras, digamos, ou distribuidoras, unha cota especial para o cine europeo, pero sobre todo para o cine, por exemplo, en linguas non dominantes, é o caso do cinema en lingua galega, que é sobre o que eu traballei fundamentalmente, non só como cineasta, sino a nivel de investigación. Quer dizer, nós tuvemos no 18 unha investigación que levaba o selo europeo do patrimonio material, inmaterial e digital, chamado así, con ese selo, e era pola defensa da lexendaxe, vamos, do subtitulado, que é como se mantén a diversidade, neste sentido, dentro das políticas da diversidade e da pluralidade. Quer dizer, que forma parte da democracia, non estamos falando, e ademais é un mandato UNESCO desde hai moitos anos. Entón, eso foi un debate fortísimo na lei do audiovisual de que era a produción independente. E lembrades esa negociación nocturna do goberno nunha noite, que resulta que despois cruzándose, a oligarquía mediática, non? Cruzándose, se tú traballabas para un gran grupo de televisión e pertenecías a outro, xa figurabas como independente ao que non pertenecías. Por tanto, unha cousa realmente que fomos a Estrasburgo despois dunha xornada que fixemos na facultade e se presentou todo un informe. Bueno, que sería unha cousa ligado a que se necesita políticas de comunicación e do cinema, neste caso, e da cultura para regular os espazos e as competencias e as obrigas de cada quen. Porque a partir de aí sí que é verdad que mesmo grandes plataformas entraron a cuota das linguas, por exemplo. E despois tamén que hai plataformas máis autorais que acabaron por crear o seu nicho de catálogo, por exemplo, para o cine en lingua galega, o caso de Filmia, non? Portanto, aí hai toda unha diversidade tamén de modelos que tes que optar ás veces, non? Pero é verdad que se non dis nada, acabas impoñendo unha especie de lagoa plana onde non ves nin que te estás afogando, porque parece todo, parece unha balsa de aceite, non? Como decía a avoa da familia Ulises. Dicían, isto está tan tranquilo como unha balsa de aceite, viñen da montaña. E onde nos vai o cadelo? E escocillaran o cadelo, bueno. Sí, eso sempre me quedou na cabeza. A familia Ulises. Familia Ulises. Non sei por que sí, pola balsa da aceite da señora. Eu gustábame moito, porque sempre era casi a que remataba as historias, pero sempre con algo que lle daba a volta á historia. Bueno, entremos aí, non? Porque senón, ademais, obviamente, houve o debate de si as películas producidas por plataformas podían entrar nos festivais, por exemplo. Porque, claro, date conta que é descomunal o mercado publicitario ao redor das plataformas. Entón, dependendo cales, pois xa está aí digamos que ni siquiera a nivel competitivo poderían entrar outras producións medianas, non? Entón, bueno, hai moito que estar pendente e eu coido que hai a parte de regulación importantísima e tamén a parte de manter a diversidade como un principio ao que tes dereito. Diversidade lingüística e diversidade cultural da que forma parte o cinema. E as pequenas producións, ou as medianas. Porque, claro, se pensamos únicamente en producións mainstream, onde caemos? En que non se pode estrear en Estados Unidos, por exemplo, o documentario que levou o Óscar, o de Palestina. Esa é a realidade. Bueno, non te poñas ser. Sí, eu creo que é un asunto moi político. Claro que é un asunto político. Digo, e hai unha cousa, falando das plataformas, claro, as plataformas son Netflix, son Amazon, bueno, as que sabemos. Claro, hai algo que é estupendo, que cantas cousas podo ver. Claro. Porque pouco diñeiro, realmente, porque son... É moito diñeiro se queres ter todas, pero son 9 euros, son 4 euros, e ves, é unha maravilla. Hai outra cousa tamén maravillosa nun contexto máis próximo que, por exemplo, para min, unha plataforma como Movistar que de repente ampliou un montón o territorio para a ficción televisiva, para a ficción serial. E permitiu empezar a facer series que aquí nunca se farían. Claro, cousas que antes non se facían. E incluso hai
tamén a posibilidade de moitos cineastas que poidan estar producindo, que sei, Scorsese, producindo con Netflix dunha maneira máis ou menos permanente ou tantos outros. Quer dicir, as plataformas teñen unhas enormes virtudes, non? A min pareceme que teñen uns riscos tremendos. O que estás dicindo da diversidade pero hai outro que a mí me parece que é máis fondo, bueno, máis fondo, Sí. non máis fondo, pero que é complementario e eu non sei moi ben onde acaba, pero é o de que se rompeu, estamos nun momento moi raro, pero eu creo que se rompeu o vínculo entre o espectador e a obra. Melania, ti falabas antes do de ir ao cine, non? E ti escollías e ibas ver esa película, e pagabas que fose por esa película. Houve un momento cos DVDs, cos VHS, en que parecía que o cine iba a moldarse o que era o da literatura. Ti mercas un libro e hai algo de consumo individual, pero e sempre era ese enlace entre o espectador, o lector, Sí, e a obra. Agora ti és socio de Netflix ou de Sí. Movistar ou de tal, empezas a ver unha película e a deixas e vas a outra, é como si foses lector e houvese varias librerías, pero ti vas a esta. Levas os libros, non sei, e iso dalle un poder tan grande, tan grande a quen ten esa plataforma, que fai que eu creo que inevitablemente aos poucos vamos perdendo cousas tamén, por exemplo, en termos legais de que pasen a ser inaplicables os dereitos de autor. A idea a teoría do dereito de autor é que os autores gañen proporcionalmente o consumo que se fai. Non sabemos nada do é absolutamente opaco. Invertíronse as tornas. Antes ti ibas aos salas de cine e ninguén sabía quen eras ou quen deixabas de ser. E estaba un clariño canta xente entraba, non? Hoxe saben de ti todo, pero ti non tes nin idea de cantos estamos na sala. Claro, Aí hai algo como moi raro que eu non sei onde nos leva, e para min é profundamente político, é de decir, é unha oligarquía en estado puro, pero bueno, como en tantas outras cousas. No, pero sí, claro que... Ese escenario preocupante no que estamos, non no referido ao audiovisual, sino no referido á sociedade. Ao mundo xeral ou á sociedade, Que claro. forma parte deso, eu creo que forma parte da mesma. Sí, o control. A parte que non te decatas, agora que estabas falando, a xente non sabe quen dirixe unha película, mesmo casi nin quen a interpreta. Non ten memoria, que antes sabíalo perfectamente, sabías que eles eran... Bueno, na primeira fase iban, non nos tocou eso, pero polas actrices e os actores, non? Era gran... Reclamo, sí. E o reclamo e pelexabas pola letra, pola tipografía máis grande, máis pequena, as artistas. Despois, para un determinado público, ibas por quen dirixía, por quen facía o guión, ou por mesmo... Agora, eu coido que nin siquiera os xéneros convencionais teñen reclamo. O sea, por exemplo, os amantes do western poden ver, como se chama, Centauros do Deserto todos os días e os deixas, non? Xa non hai ese tipo de escolla. Por lo tanto, se te privan de decidir aquilo que che gusta, que é terrible tamén, non? Porque acabas consumindo, pero que tú dices, mesmo fragmentariamente, eu coido que moita xente nin remata as pelis, fíxate. Igual cos libros, non? Tamén o fragmento impuxo, se son libros... Volves outra vez como a querer poñer libros de máis fascinación, non? Porque realmente o libro contemporáneo e a novela era como decía o Canclini, era dunha folla, tú leías e se te gustaba unha páxina, era de páxina, nin trama, nin tal, era de páxina. E un pouco está pasando o mesmo coas ofertas, non? De repente a páxina, ves aquelas pantallas, te quedas o tempo que seña, pero despois non recordas nada, Hai algo que, efectivamente, o que diste que é algo moi político o feito de que, dependendo da plataforma que teñas, iso tamén conforma un tipo de pensamento. Claro. Porque as plataformas parece que é fortuito.
os proxectos que escollen e tal, pero hai unha política moi potente detrás de cada plataforma. Por iso hai determinados proxectos que chegan a plataformas que parece que se van facer e que nun momento determinado hai unha chamada de teléfono e faen que ese proxecto caia. Sí, sí. Entón iso xa non vai chegar... O sea, quero dicir, non é por poñerme conspiranoica, pero pasa coas liñas editoriais, non? O sea, escolles... Que nos conspiran son eles, porque realmente eso que chaman think tanks, non? Que están todo o día mirando a ver como nos seducen ou como nos dan a cuestión é que estamos nunha redoma absoluta, mesmo a nivel cultural. Claro, mudou... Ora, tamén eu confío, porque as pequenas salas volveron a abrir, as librerías, digamos, tamén máis máis ligadas á cultura e máis de formato pequeno son as importantes, volve a ser a tua libreira, o teu libreiro, porque non che dá tempo a ver os catálogos, nin a enterarte. Como, ademais, desapareceu a crítica, a literatura, mesmo a solapista, porque eu lle decía a Rigoio cando facía os programas, tú realmente lees as solapas. Dice que non me dá tempo outra cosa. Bueno, pero por lo menos eran os solapistas que tiñan unha cultura de fondo e con aquela solapa xa desenvolvían aí e, verdade ou mentira, levavante cara a un libro ou cara a algo. Pero eso desapareceu. Entonces, realmente, eso fan ahora libreiros e libreiras, que é fantástico, non? Sí, sí. No, no, e o tema se pode traballar desde unha independencia, e está claro, e, por exemplo, hai, bueno, eso que xa ocorreu, xa hai décadas que está eso, non? O de que os medios de produción son accesibles. Era moi aristocrático ter unha cámara de cine no seu día, ou se levamos cada un unha no peto, non? E hai esa opción, pero sobre todo eu decía que é moi político e que ten que ver con isto que decíamos de reglamentar, porque se non se pon coto, o peixe grande vai comer o chico sempre. E cada vez é máis grande o peixe grande. E cada vez é máis... E claro, non é que vayan... Eu non sei, as decisións serán máis bonitas, máis feas. Eu vexo que moitas plataformas se preocupan por ter un pouco de todo e por ter cousas que, como din, moi artis, non? Moi de cine culto, moi de cine de autor, para que non se diga, sabes? E o mellor, e tamén para cubrir ese, digo, isto de mercado e necesitan clientes, non sei que. Pero que ao final, si van acaparando tanta capacidade de decisión, ao final, quen decide que se fai son moi poucos. E iso é moi preocupante. Sempre foi, e as mellos de Hollywood sempre funcionaron así, etc. Eso sempre pasou. Pero agora mesmo hai unha percepción de hai unha diversidade enorme, temos unhas posibilidades para escoller tremendas, e rascas un pouco, e eu teño a sensación de que eso vai pouco a pouco desaparecendo e é un pouco preocupante. Claro. Pero bueno, claro, vai mudando todo, sí. vai mudando todo, como decíades antes, muda o xeito de ver cine, pero credes que sigue tendo ese componente o cine, as películas, as series, de combate social, de reivindicación, ese papel que tradicionalmente existía no cine, credes que sigue existindo ou vai mermando? Pero coido que hai títulos que identifican moito o que acabas de decir, non? Ese ámbito a nivel temático. Incluso hai autores que son, de alguma maneira, iconos dese tipo de cine, non? O Ken Loach. Non se perde. A xente que fai... É moi diverso ese mundo, non? Ese universo cinematográfico é moi... Cambia, pero cambia sobre todo por estas razóns de acceso á tecnoloxía, de que se pode facer un cinema máis barato, pero despois hai estas entradas que teñen máis que ver coas grandes negocios ao redor da imaxe e de control do pensamento, como dicía Melania, porque se crea aí toda unha fantasía, toda unha fantasía refuxio que pode ser peligrosísima, non? Bueno, en todo caso, eu coido que a temática e os grandes temas, non? Es que se mantiveron sempre. Se nós empezamos a ver ao longo do século XX, se pensas no século XX, tens que pensar en guerras e en migracións. E se pensas no XXI, que parecía que iba a ser o século maravilloso, do pixel e do gin tonic, pois guerras
guerras e movimento de masas humanas por razóns de fame, expulsións, o sea que como non se vai manter? Como non se vai manter? Cousa que despois cada quen e cada cultura ten tamén, pois bueno, líneas que poden estar máis ligadas á fantasía, que é maravilloso, non? Tamén para iso facemos as festas, non? Os antroidos, non? Pero eu coido que esa temática é casi está adherida tamén ao cinematógrafo, non? No Eu coido que ADN do non vai cine. desaparecer, sí. Claro, e as cámaras son ferramentas, non? Tipo, ti usas unha cámara para axitar ou para cunar, é dicir, Sí, sí. non, para tranquilizar a O alguén, creador para é o que poñelo, decide. Claro. para despertalo ou para adormecelo, non? É dicir, e é o mesmo instrumento. É solo a maneira en que o uses, non? E como formalizas, se podes formalizar algo cru, con beleza. E podes ir ao cocido e ser realmente algo que non interesa nada, que as cousas. Repetir unha especie de fórmula que acaba aburrindo, non? Porque, por Sí, exemplo, o cinema estes días Lucrecia Martel unhas declaracións precisamente sobre isto, non? Que tal e como está o mundo, dicía, non perdamos a esperanza porque somos máis necesarios que nunca para poder contar o que está pasando, non? Entón, hai algo aí que creo que sí que necesitamos un pouco reatoparnos nese discurso de temos que atopar os camiños para sair desta desesperanza que moitas veces é inevitable, non? Porque sabemos o que está pasando en Gaza, sabemos o que está pasando no Congo, sabemos, temos información, estamos sobreinformados. E, sen embargo, parece que somos incapaces de facer algo para que muden as cousas, non? Ou que o que facemos non acaba de chegar. Entón, sí, polo menos a mí o cinema pareceme unha arma moi poderosa, non? Igual que a literatura. Non sei se chega a ser transformadora, pero dende logo a min cambioume a vida ir ao teatro, ir ao cine, non porque me acabara dedicando a isto, senón porque me transformou a min como persoa e deume unha serie de ferramentas que de outra maneira non pensaría como penso, non me relacionaría como me relaciono. Entón, conforma toda unha serie de características e unha maneira de estar no mundo que está conectado co que está pasando. Non? A mágoa que acompaña todo isto é que se vai excluindo e mandando para as marxes, por exemplo, ler ou ver cine na formación primeira, sobre todo en secundaria. E é realmente marginalizar un campo para a persoa e para a formación personal fundamental. Porque eu agradezo moito aquelas precisamente a literatura que nos parte de autores e os modos de ler foron no bacharelato. Ora, cando volvo, é diferente, lee outra persoa, non? Pero que foi fundamental. Eu li Blas de Otero, me prestou unha amiga na residencia aquí en Lugo. Cousas así. E en sexto compráramos a colección de Alianza, que eran 3 tomiños de Os soños de Freud, como se chamaba? A interpretación dos soños. Que era terrible aquilo, ler aquilo. Despois collías Totem e Tabú, que era máis sinxelo e gustabache máis porque identificabas máis cousas. Pero teño toda esa inmediatez. A xente ve aquilo na miña casa con aquela asinado e coa data e dice, pero como leíades isto? Digo, bueno, algunhas cousas non acabamos de lelas. Pero iba a buscar aí, sabíamos que existía este señor. A Alianza foi fundamental a nivel de textos de outro tipo, non? Igual que o primeiro Benjamin que líamos traducido por aquel que foi xesuita e se casou, como se chamaba? Aguirre. En Taos, Jesús Aguirre. Pero a literatura para nós líamos, tíamos que ler grandes autores, tíamos que ler a Dostoievski, tíamos que ler... Claro, eso lévate despois ao cine, lévate ao teatro. Sí, eu diría que esa curiosidade sí. No, pero eso tolleitouse, Sí. Nestes momentos de secundaria dicen que, bueno, que a xente non é que só non lea, que construir unha frase é moi difícil. A ver, conformaron, sí que é certo que aí, iso foi unha decisión absolutamente política, no momento no que unificaron a materia de lingua e literatura española. O sea, iso xa cercenou unhas posibilidades para os profesores de literatura de ter X horas de docencia que iso a min pareceme un dos maiores atentados que se lle fixo a cultura neste país. Pero pasou na universidade, co Plan Bolonia, pasar asignaturas de 3 meses. Xa. O sea, a xente é que non lé nada.
é que eu tiven tan grandes profesores de literatura Claro. Na nos secundaria. ollos grandes. Nos ollos grandes, sí, sí. Nos ollos Fixéronme grandes. ler, descubrir, pero porque ademais facían que me interesase a literatura, entón dun autor enganchábame a outro. Sí, empezas a O sea, ler. era algo que eu voto moito iso. E no cine pasa igual, no cine, é dicir que se volve aos foros que había antes, sí, que está dependendo das persoas, das iniciativas de profes, pero que non, pero a nivel de garantir, que é o que ten que garantir a educación pública, non? E a educación, porque a educación é universal, obriga a toda unha sociedade, non? Para poderse entender desde algunas cousas que neste sentido non perxudica nunca. E claro, unha cousa leva a outra, non? Bueno, pois imos rematando, pero cunha mensaxe positiva. Se me permitides, planteo un xogo pequeno para rematar este diálogos de hoxe. Decíamos ao principio que o cine era un ritual, por favor, que non se perda, non? Entón, se podedes resumir nunha palabra ou nunha frase por que o cine é tan atractivo, agradezovos a presenza e rematamos así. Margarita. Por que contarse aos outros? É a única maneira que tes. Pero esta non é unha frase miña. Moi ben. Unha frase de Martín Barbero, un autor que xa faleceu e que traballa neste sentido, sobre todo desde as culturas orixinarias e indígenas, e a única maneira de que o relato non cho fagan os máis. Pepe. Pois porque o cine é todo, realmente, non? O cine é todo. Vale, Melania. Para min vai por aí tamén, non? É compartir, é compartirnos, non? Compartir a todos os niveis. Todo o que se pode compartir esperanzas, soños, desgustos, tristezas, ledicias, todo está aí. Bueno, pois moitísimas gracias, rematamos aquí. Aos nosos espectadores lembrarlles que todos os diálogos están disponibles na canle de Diálogos Bacán da Fundación e que vémonos no vindeiro Diálogos. Grazas.